Benvido, Vito. Que nos tras hoxe aquí a Eixo? Pois o libro do Premio Galiza de Fotografía Contemporánea, exactamente o libro da 11ª edición. Esa edición gañou a Gloriana Ximendaz, que é unha fotógrafa de Costa Rica. Entón, xa fixemos a exposición que se inaugurou en decembro do ano pasado xa, estuve itinerando todo este ano, e agora no fin deste ano presentamos finalmente en Ourense o libro. Xa foi presentado en Braga no contexto dos encontros da imaxe, e agora preséntase onde se ten que presentar e onde é a Asociación Outono Fotográfico, que somos os que estamos por trás, e por tanto é, digamos, o noso punto de referencia para presentar as cousas. Este outono fotográfico que sigue vivo, non? Sigue vivo, sí, a Asociación Outono Fotográfico seguimos traballando, entre outras cousas organizamos o Premio Galicia de Fotografía Contemporánea cada ano, pero organizamos outras cousas. É verdade que o festival morreu en 2017, con moita pena nosa, pero seguimos organizando outras cousas, tanto a nivel local como a nivel internacional. Moi ben. Vemos Entón, este é o libro do Premio Galicia de Fotografía Contemporánea, como toda a colección de libros de fotografía do premio e do selo editorial de Difusora, que se destaca polo cuidado absoluto sí. en todos os materiais que se usa e nas tintas e na Pide posta tocalo isto, en páxina tamén, claro. Pide tocalo, Víctor. É un fotolibro co traballo de Gloriana Ximendaz. O traballo de Gloriana Ximendaz contanos todo o que viviron as mulleres da súa familia durante 5 xeneracións, que constantemente foron mulleres que foron abusadas e violadas. Por tanto, ela quere, digamos, romper con esa maldición, é así como ela fala, e é a nova xeración chamada a empoderarse como muller e a romper con esas ataduras patriarcais. Dentro do libro, a parte do proxecto de Gloriana Ximendaz, hai un texto crítico interesantísimo que vos recomendo moito, que é un autor descoñecido. Non o coñecemos de nadiña. E, bueno, moitas veces no medio dun fotolibro o texto hai persoas que non lle gustan, pero, bueno, recomendo a leitura. Moi ben. E sigue, bueno, esta maravillosa posta en páxina do diseñador do libro, que é o Xosé Lais Vázquez, coñecido como Che. E, finalmente, aínda hai, bueno, traducción de textos ao inglés, o texto estaba en galego. O libro é bilingüe, galego-inglés, e aínda hai máis textos que son máis de os textos institucionais. Esta é a portada. Esa é a portada porque é unha fermosura de... E aínda hai algún texto máis que é o texto institucional do Conselleiro de Cultura e da Vicepresidenta da Diputación de Lugo, que son as dúas institucións que patrocinan o Premio Galicia de Fotografía Contemporánea. Bueno, pois moitísimas gracias, Víctor, e parabéns. Moitas gracias. Desde a representación que me toca aquí da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, pois estou encantado de poder seguir colaborando neste premio, de ter ademais a Deputación de Lugo como socio desde aquel ano 2013, que estaba Mario Outeiro como deputado de Cultura, e que, pois, depois de todos estes anos, pois, ainda seguimos con el. O cal, pois, ás veces nos proxectos culturais e de outro tipo tamén, pois non é tan fácil mantelos, e facelo, obviamente, coa Asociación Outono Fotográfico, Xosé Luis Vázquez, e tamén a parte que toca, obviamente, a Víctor Nieves, que é a máis curador e a persoa responsable de darlle este premio tamén ese verniz e esa forma que o premio ten, non? Un premio que o premio consiste en producir unha exposición que está 2 anos itinerando por diferentes lugares e que dá lugar tamén unha publicación tremendamente coidada que, en moitos casos, ao longo destes anos, eu creo que prácticamente todos, é certo que tampouco coñezo a fondo as trayectorias de todos os premiados, pero en xeral, este premio, para a maior parte deles e delas, supuxo un escaparate, unha proxección, unha posibilidade de chegar a máis alá, e, polo tanto, trascender un pouquiño e servir, polo tanto, de tarxeta de presentación para outras iniciativas e para outros emprendementos. Hai algúns deles e delas que si teño oportunidade de seguir, pois en redes, ou incluso, por suposto, xente que é próxima e que
bueno, ainda con Eva Díez estive a semana pasada en Vigo, que cierto, tomando un café e contando Eva os proxectos que ten. Por lo tanto, sí que vexo este premio como un premio que permite proxectar carreiras profesionais, carreiras artísticas e, por lo tanto, en parte cumpre esa función que debe ter un premio, a parte de recoñecer, axudar a proxectar. Así que, creo que aí estamos o entorno fotográfico da Diputación de Lugo e nós absolutamente alineados na mesma dirección e, por suposto, encantados de poder seguir este premio. E, bueno, en fin, con ganas de ver o libro, obviamente.